Ben, é a segunda vez que o BNG trae esta moción, dado que xa trouxemos algo similar, distinta, pero, bueno, coa mesma natureza, no ano 2022, cando precisamente o Concello empezou a mandar cartas deste tipo, cuestión que se repetiu de novo o ano pasado e que volve a repetirse este ano. Son unhas cartas que nós consideramos que se envían de xeito indiscriminado, e non digo indiscriminado porque se manda unhas persoas e outras non, senón porque se manda ás parroquias de forma, sin un criterio coñecido e, por tanto, de forma indiscriminada. Hai 2 anos, creo recordar, que empezaron pola zona de Galloso, logo foi sacar arriba a Espai, Candai, etc. O ano pasado tocoulle a Cela e alrededores, este ano deben andar por Robra, por esa zona dese lado, non? O cal non ten moito sentido que unha actuación que, según nesas cartas figura, ocorreu no ano 2022, se estean, dosificando, por así dicir, ou por algún tipo de interés mandado en unhas parroquias nun ano e outras parroquias noutro distinto. Nesas cartas infórmase á veciñanza que foi constatado pola Xunta unha situación irregular de distintas parcelas, irregular no sentido de que son parcelas que se atopan en núcleos rurais e ou ben non están convenientemente limpas ou ben teñen especies arbóreas que non permite a lei as leis forestais da Xunta que as haxa. Hai que deixar claro que nesas cartas, nesa comunicación da Xunta, en ningún momento se impón ningunha sanción. Simplemente informa da situación irregular desas parcelas e tamén se informa que no caso de que non se restableza a legalidade, por así decirlo, das parcelas, entón sí, que nese caso sí pudiera haberse acción. Os 100 euros que se cobran, en ningún momento os cobra a Xunta e nin dice que haxa que cobralos. Cobras o Concello de forma discrecional e porque decide cobralo. Eses 100 euros que cobra de taxa o Concello por mandar a carta básase, e vou dicir o nome porque só o nome xa ten tela, Ordenanza Fiscal Reguladora da taxa por elaboración ou reproducción de documentos a instancia de parte e tramitación de determinados expedientes urbanísticos e de xestión de biomasa. Que ten tela, xa necesitas varios renglós para escribir o nome da taxa que utilizan. Taxa que, por certo, é do ano 2013 e ten graves deficiencias. Empezar por algo que eu non entendo como pode pasar nunha administración pública, cantidad de faltas de ortografía, que xa é algo que cheguía o lela, incluso cos medios que hai hoxe, que siga habendo escritos do Concello con falta de ortografía non se poden entender, ou, bueno, neste caso do ano 2013, que é exactamente igual. Ben, dentro do BNG creemos que non hai nada que xustifique que, por parte do Concello, simplemente por facer unha comunicación informativa aos veciños, se cobren eses 100 euros de taxa. Pero é que máis, non se pode facer, creemos que non se pode facer porque non hai nada legal que permita que o Concello faga iso. E voume explicar. Primeiro, está mandando neste momento, no ano 2025, unha carta comunicando de algo que pasou no ano 2022. Cousa que, home, non sei, habría que miralo, pero que pode ser que esta seña estuvera prescrito. Pero que, ademais, en moitos casos, como é así, a situación xa está corrixida, en moitísimos casos. Con toda a seguridade, non? En moitos deles, a xente que chegou a carta, o primeiro que fixo, dixe, vos ten razón, tal. A parte deso, se a propia justificación de facer eso é porque pode ser un peligro de incendio, non sei en que cabeza colle, mandar a información de que hai unha finca que pode ocasionar peligro de incendio e mandalo 3 anos despois. Non ten sentido ningún, máis alá de ser un instrumento de recaudación de cartos para o Concello. Non ten outro sentido facer eso 3 anos despois. Pero é que máis, a ordenanza na que se basa en ningún momento se podría utilizar para cobrar eses 100 euros. E tamén me explico. A propia ordenanza di que, máis di literalmente, o artigo 2, constitúe a base imponible da taxa o custe estimado da actividade solicitada. Para o Concello, ese custe é nulo ou mínimo, porque, contrariamente ao que se dixo, en ningún momento se fixo unha comprobación ou constatación de que esas fincas estaban en mal estado. En ningún momento, senón nos explica que estiña chegando a xente, cartas a xente que nese momento as fincas xa estaban limpas ou xa estaban cos pinos cortados, etc. É que ninguén, absolutamente ninguén en todo o Concello vira xamais a unha persoa, a un funcionario ou funcionaria do Concello comprobando que esas fincas realmente estaban nun estado que necesitaban unha actuación.
para adecualas ao que marca a lei. En ningún momento. Co cal non se justifica que cobre 100 euros a centos de persoas por un traballo que é realmente mínimo e que o Concello fai habitualmente por moitas cousas que mandarlle cartas á xente. Non ten sentido. Non ten sentido. En ningún caso. Co cal non se podían cobrar estes 100 euros baseándose nesa tasa. Pero hai máis. Ninguén solicitou que lle mandaran esa información. E a propia tasa dice que, no seu artigo 3, que serán suxeitos pasivos da tasa en concepto de contribuintes quen solicite a actividade de elaboración. En ningún momento ningún veciño pediu que se lle informara, co cal non se pode cobrar por algo, por un servicio que non solicitou según que ponga a propia tasa. Pero ainda máis, ainda vou máis, noutro artigo especifica o que se pode cobrar por esa tasa. E donde marca o cobro de 100 euros, dío claramente, 100 euros cobrarase por, artigo 5º, elaboración de informes, cédulas, certificados ou de declaracións de naturaleza urbanística, incluso os previstos na legislación de prevención e control integrados da contaminación e declaracións fora da ordenación solicitadas ao amparo da disposición transitoria, terceira, etc. Por esas cousas cobrarán 100 euros. Home, nese listado que acabo de ler eu textual, en ningún sitio está a comunicación de unha posible sanción por parte dunha terceira ou segunda administración. En ningún momento. É dicir, non se encadra en ningún caso. É dicir, por todo o que dixen antes, porque ninguén pediu que se lle mandara, porque os 100 euros non se encadran en ninguna das posibilidades. É porque o traballo non fixo nada que seña acorde co que está cobrando, se podría cobrar ese tipo de esa tasa. Ainda hai outra cousa. O señor alcalde gustalle moito, cada vez que intervén, así sobre o 50-60% do tempo, pásase falando de outras administracións e outros concellos. Vale, isto non pasou só en Outeiro. Pasou en outros concellos tamén. Acaba de pasar, por exemplo, no Concello de Barreiros, donde, vamos, goberna neste momento o BNG. Vale, pasou exactamente o mismo, a Consellería comunicou que había parcelas de moitos propietarios que non cumplían a legislación e automáticamente o Concello informou que a súa obrigación, aparte é unha cuestión de seguridade por temas de incendios, etc., inmediatamente, non esperou 3 anos, nin 2 anos, nin 1 ano, inmediatamente informou aos veciños de que había unha situación que había que corrixir. Punto. En ningún momento se iso ocurriu, ni se pasou pola cabeza, que é alucinante, cobrarlles 100 euros por esa comunicación. É que ten terito o asunto, non? Bueno, pois debido a todo o que dixen anteriormente, dende o BNG pedimos, primeiro, que se paralice o ese cobro, porque non ten sentido, non se pode cobrar, calquera que o reclame vai no ganar, se non é no sitio ou noutro, outra cosa que coste máis a reclamación, por iso non se fai a reclamación que a propia tasa, que se proceda á devolución do que se leva cobrado, porque é completamente injusto que o Concello cobre por iso, se quere cobrar impostos que os cobre, que os suba, que os aprobe e os cobre, pero non pode cobrar pola porta de atrás este tipo de cantidades para cubrir a bancarrota económica na que ten o Concello. E por último, que se derroguen as normas ou as taxas ou as ordenanzas que se usan para facer este tipo de actuación desde o noso punto de vista completamente irregular. Bueno, como a súa intervención basou moitísimo en temas legales, en temas de que non se pode cobrar, de que é ilegal, etc., engañando aos veciños como suelen facer sempre, casi sempre suelen, cada vez que interveñen e que actúan ustedes é para engañar aos veciños e para crear controversia, e moitas veces para facerles gastar o diñeiro, como xa está pasando con algúns veciños que xa están empezando a facer reclamacións en función do que ustedes estuveron publicando. Eu quero que a nosa secretaria, a asesora jurídica deste Concello, pois lle pedín un informe xurídico e quero que non o lea para que todo o mundo, incluso ustedes, teñan informado desde o punto de vista legal do que se pode facer ou non con esta tasa. Entón, por favor, se a señora secretaria nos pode ler ese informe xurídico, pois a ver se de unha vez por todas os que estamos aquí, polo menos desde o punto de vista legal, sabemos plantear as cousas con seriedade e sin levarlles aos veciños errores que despois os poden meter en problemas jurídicos e de gastos. Por favor, señor secretario.
Emítese informe xurídico solicitado pola Alcaldía relativo á moción do BNG sobre devolución de tasa de 100 euros indebidamente cobrada e derrogación das ordenanzas nas que se basea. Así, informo, o venres 7 de febreiro de 2025 presentouse no Rexistro Municipal unha moción do BNG relativa á devolución da taxa de 100 euros indebidamente cobrada e derrogación das ordenanzas nas que se basea a xestión da biomasa neste concello é unha materia asignada á Secretaría Municipal. Dende este departamento tramítanse os expedientes seguindo sempre de forma literal o disposto no artigo 22 da Lei 3/2007 de Prevención e Defensa contra os incendios forestais de Galicia, aprobada polo Goberno bipartito da Xunta no ano 2007. Esta lei proíbe que en solo urbano, urbanizable, núcleo rural, en unha franxa de 50 metros ao redor de edificacións en solo rústico, existan plantacións das especies arbóreas enumeradas na disposición adicional terceira da propia lei e proíbe igualmente que exista neses tipos de solo unha incorrecta xestión da biomasa vegetal que puidese causar perigo de incendios. Certamente é imprescindible adoptar todas as medidas necesarias por unha administración para evitar os incendios, aínda que neste concello de Outeiro de Rei son numerosísimas as denuncias presentadas por falta de dilixencia dos propietarios das parcelas. A obrigación da xestión da biomasa non é unha responsabilidade municipal nin un servicio público, é unha obrigación e unha responsabilidade que teñen que asumir os propietarios das parcelas. Agora ben, cando os propietarios non cumpren coas súas obrigas e existe perigo de incendio, os afectados por estes incumprimentos acoden ao Concello para poñer as pertinentes denuncias e que o Concello abra o correspondente expediente e leve a cabo a comunicación do artigo 22 da Lei 3/2007 que di: no suposto de incumprimento da obrigación establecida no número anterior, a Administración Pública competente de oficio ou a solicitude de persoa interesada poderá enviar á persoa responsable unha comunicación na que se lle lembrará a súa obrigación legal de xestión da biomasa vegetal e retirada de especies arbóreas prohibidas e concederáselle para facelo un prazo máximo de 15 días naturais ou de 3 meses no caso das faixas laterais das vías de comunicación contado dende a recepción da comunicación. Esta comunicación incluirá advertencia de que en caso de persistencia no incumprimento transcorrido este prazo poderánse impoñer multas coercitivas reiteradas cada 3 meses cunha cuantía de 900 euros por hectárea de superficie de parcela non xestionada ou a parte proporcional se a área fose inferior, mentras persista o incumprimento, ou ben proceder a execución subsidiaria a través da realización pola Administración das actuacións materiais necesarias con repercusión dos custos da xestión da biomasa, no seu caso, comiso das especies arbóreas prohibidas retiradas pola Administración nas condicións establecidas neste precepto. En todo caso, a cuantía mínima a impoñer por multa coercitiva serán 100 euros, con independencia das hectáreas que integren a superficie da parcela non xestionada. A tal fin, na comunicación indicada informarase de que a falta de cumprimento das obrigas indicadas é constitutiva de infracción administrativa, polo que dará lugar ao comezo ao procedimento sancionador que corresponda no que poderán adoptarse medidas de carácter provisional consistentes en traballos preventivos de xestión da biomasa e retirada de especies arbóreas co obxecto de evitar os incendios forestais e comiso das indicadas especies. A persoa responsable que reciba a comunicación e apercibimiento terá a obrigación de poñer en coñecemento do órgano requirente o inicio e realización dos traballos de xestión. En ausencia da indicada comunicación, a Administración poderá considerar os traballos como non realizados mentres non conste proba en contrario. Así pois, co inicio do expediente de xestión da biomasa, acompáñase a obrigación de pagar unha tasa de 100 euros por parte do propietario denunciado que actúa de forma negligente, incumprindo as súas obrigas e causando un risco de incendios. E isto é así porque existe unha ordenanza fiscal que así o regula. É unha tasa pola tramitación dun expediente, do mesmo xeito que existen múltiples tasas en todas as administracións por elaborar expedientes ou expedir documentos, como por exemplo a da renovación do pasaporte. Se casi non existen tasas por outros servizos, como por exemplo participar en procesos selectivos, pero sí existen as que están reguladas nas ordenanzas fiscais aprobadas polo Pleno do Concello de Outeiro de Rei. Ao carecer esta administración de inspectores forestais, actuase sempre por denuncia interposta, ben por particulares que adoitan ser lindeiros ou por denuncias dos axentes forestais da Xunta de Galicia en Medio Rural. A comunicación de curta non é un expediente sancionador. Por ese motivo é absolutamente indiferente que a denuncia se efectuase nunha data ou outra.
A realidade é que tan alto é o volumen de denuncias e supón unha carga de traballo tan amplia que se tivo que crear unha praza a maiores de auxiliar administrativo para poder axudar con estes expedientes e tentar poñelos ao día. En todo caso, son prácticamente inexistentes os expedientes sancionadores abertos, pois as persoas que reciben a comunicación adoitan ser responsables e cortar. E de habelos, antes de iniciar o sancionador, sí se comprobaría a situación da parcela por unha segunda vez. Cando as denuncias proceden dos axentes inspectores da Xunta de Galicia e tramítanse todos os expedientes e os propietarios reciben as súas cartas, se se trata dun erro na denuncia, no momento en que o propietario en cuestión pon esa información en poder desta administración, inmediatamente arquívase o expediente. Non hai un só vecino que recibise a comunicación e comunicase ao Concello que se trata dun erro por terse a limpa a parcela ou ser a súa plantación legal e se lle cobrase a tasa. Sempre se arquiva sen cobranza de tasa. En relación á cobranza da tasa, non acerta esta Secretaría a entender por que se considera o cobro desta tasa ilegal ou irregular, nin por que se citan na moción artigos da Ordenanza Fiscal número 6, reguladora da tasa por elaboración ou reproducción de documentos en instancia de parte e tramitación de determinados expedientes urbanísticos de xestión da biomasa. En ningún caso trátase desa ordenanza fiscal. Aí non se regula esta tasa. A tasa de 100 euros está regulada na Ordenanza Fiscal 19, Ordenanza Fiscal reguladora da tasa por realización de actuacións de xestión da biomasa, cuxo efeito imponible é a tramitación de expedientes de xestión da biomasa e na cuota tributaria pon expresamente: tramitación de expedientes de xestión da biomasa, 100 euros. A base imponible da tasa, segundo a Ordenanza Fiscal, é o custe estimado da actividade realizada, integrado polos gastos derivados de intervención do persoal e do material. Debe terse en conta que son centos e centos de denuncias presentadas ata o punto de ser necesario crear un posto de traballo para auxiliar nestas tarifas, co custe económico que supón para esta administración o ter que crear outro posto de traballo. Asumir a xestión destes expedientes conleva un enorme gasto para un concello de calquera categoría e máis dun pequeno. Debería ser a Xunta de Galiza quen asumise esa competencia, pero na lei aprobada no ano 2007 encomendoulla aos concellos, a pesar de carecer estes de medios. Respecto da legalidade da ordenanza, informo. A Ordenanza Fiscal número 19 foi aprobada inicialmente en sesión plenaria de 29 de outubro de 2020 e por unanimidade. En concreto, estando presentes e votando a favor dela o señor alcalde e os seguintes concelleiros e concelleiras: Antonio López Pérez, Jesús Fernández García, Luís Varela Pérez, Pilar Méndez Lombao, María José Martínez Vigo, Tania Díaz Seijas, Xosé Ferreiro Fernández, Xavier Molinos Campos e María del Carmen Acacio López. Posteriormente foi aprobada co mesmo texto de forma definitiva na sesión plenaria de 25 de febreiro de 2021, outra vez por unanimidade. Foi publicada no BOP de Lugo de 8 de marzo de 2021. Non cabe dúbida xurídica algunha da legalidade da ordenanza fiscal. Non sei se a portavoz Soe quere decir algo con respecto a este tema. Ahora, aparte de que conoce a moción e conoce o informe xurídico, pois ten o mellor máis... Supónse que o que se cobrou desde o Concello, supónse que, como acaba de ler a secretaria, que se basea nunhas ordenanzas que se aprobaron aquí en pleno. Claro, pode haber algún erro, pode haber algún problema con algún veciño ou veciña, pero se supón que ese veciño ou veciña pode reclamar e pode actuar según a lei, según a norma. Entón, eu en principio non quero dicir nada máis. Vale, moitas gracias. Bueno, pois agora con respecto ao BNG, pois xa o dixen antes, a actuación de sempre, de enredar, de complicar a vida aos ciudadanos e de mentir. Mentir hasta tal extremo que aproban aquí, como dice o informe da señora secretaria, por se non o recordaban ben, despois de haber revisado as actas dos plenos correspondientes, posto que ela non estaba nese momento, aprobada por unanimidade cos votos de todos, incluído os que presentan a moción. Bueno, eu ainda diría algo máis desta moción, porque realmente a veces hai algunhas cousas que son, non sei, para tomarlos pouco en serio. Bueno, non teño aquí, eu precisamente, debo ter unha copia onde non está a folla. Sí, que teño aquí. Resulta que temos unha moción
Isto é unha anécdota, pero tamén é importante. É importante para ver con que rigurosidade traballan os responsables do BNG. E dice, cando acaba o texto da moción, dice, asinado Xosé Ferreiro Fernández, asinado Elvira Lombao Vila e asinado Rita Castedo Meilán. Eu non sabía que Rita Castedo Meilán seguía sendo concelleira deste concello. É que tamén presentaba as mocións. Realmente non o sabía. Me parece pois unha forma de traballar con irresponsabilidade, como fan sempre, simplemente con ánimo de buscar algún problema onde non hai, con ánimo de targiversar as cousas, con ánimo de mentir, e con ánimo incluso de a ver se alteramos os ánimos cos veciños. Xa o fixaron antes, xa o fixaron cando se tramitaron moitas outras denuncias, como ben dicía ahora o responsable do BNG, e volven a facer ahora. Pero volven a facer mentindo, targiversando, contando absolutamente todo tipo de mentiras e chegando a decir que é ilegal unha tasa que aprobaron eles mesmos. E que hai que ter valor, é cara política para decir eso. Aproban unha tasa e dicen que é ilegal. Hai que ter moito valor. Pero bueno, eu, por moito que se equivocan os do BNG, por moito que un día digan unha cousa e outro día digan outra, a responsabilidade deste Concello témola nós. E evidentemente, nosotros somos os que decidimos se se fan unhas cousas ou se fan outras. Entonces, realmente nosotros estamos de acordo co tema da xestión da biomasa. Aunque tamén foi aprobada esta lei que lle transmitiu esas obligacións que ahora dicen que non deberían ter por parte dun goberno bipartito onde estaba o BNG, onde era además responsable. Pero bueno, é verdad que nese momento se poñaron moi nerviosos porque ardeu medio Galicia, que a responsabilidade do conselleiro do BNG. E despois disso aprobaron esta lei e quixeron transmitir, e lle transmitiron a obligación aos concellos para que despois eles gestionaran a biomasa. Entón, nosotros que somos moito máis ágiles incluso co Concello e non quero fazer ninguna mención ao Concello de Barreiros, pero fixo usted, ao Concello de Barreiros, pois non é nada máis salir esa lei, collemos e mandamos a todas as parroquias, absolutamente a todas, sin excepción, un plano grande da súa parroquia, con todas as afectacións de todas as súas parcelas, onde se ve o número de polígono e parcela de cada un, para que cada ciudadano desa parroquia soupera se a súa finca estaba nunha zona afectada ou non estaba nunha zona afectada. E todos os primeiros que avisamos de todo Galicia somos nós. Pero que depois eso volvemos a reiterar dali a 2 ou 3 anos máis. Eso todas as parroquias desde ese momento teñen ese plano na súa... Pero que ademais eso está colgado na página web. Pero que ademais, calquera veciño que veña aquí a preguntar ten esa información. Pero nosotros fomos os primeiros que avisamos aos veciños. E despois de todo eso, que nosotros podíamos haber ido do oficio facendo un control, pero aí xa tendríamos que ter un equipo de inspección importante para fazer o control de todas as parcelas que poden estar en mal estado, pois a partir de aí, despois de dar esa información a reiterarla dali a 2 anos máis, porque esta lei dixemos que era do 2007, me parece, non? Entón, desde 2007 xa choveu, e nosotros debemos ser polo 2010 ou 2009, non sei exactamente, ou 2008, cando mandamos esa comunicación. Despois volvemos a reiterar outra vez, por si acaso. E ao mellor a volvemos a reiterar en calquera momento, que é volver a fazer uns planos, volverlos a mandar a todo o mundo, porque nosotros o que queremos é que a xente gestione a biomasa e non teñamos que reclamarlle nada. Primeiro, porque nos estamos facendo un traballo que tamén nos reconoce o BNG, que non deberá ser un traballo do Concello, pero teño que fazer os funcionarios do Concello. Pero temos que facelo, porque eu aí sí que estou de acordo. Hai que proteger as viviendas e hai que proteger certas zonas dos incendios. E sabemos o que pasa cos incendios. Os galegos temos boa experiencia del, pero aunque non a teñamos os galegos, porque cando se gestiona medianamente ben e tocaremos madeira, pois non é tan grave os problemas de incendios, pero sempre os hai a centos en Galicia todos os anos, incluso cando hai poucos, e a miles cando hai moitos. Eu recordo que cando estuvo o goberno bipartito co conselleiro responsable do BNG, arderon máis de 100.000 hectáreas en Galicia. Non sei agora a cantidad exacta, pero sei que máis de 100.000 hectáreas. Que despois poño que foi o que provocou esta lei. E ademais, pasarlle a responsabilidade aos concellos, porque nosotros como non somos capaces nin de apagar os incendios, nin de facer o control, pois que o fagan os concellos. E daí derivou todo isto. E nosotros como responsables que somos, que creo que é moi importante, controlar os incendios en calquera parte, porque eso crea situacións moi graves, de moita problemática, de nerviosismo, incluso de unha gran pérdida económica, que pode levar a unha pérdida incluso de vidas humanas, como está pasando por aí en algúns sitios, e nosotros hasta ahora, volvo a insistir, toquemos madeira,
fomos tendo unha situación relativamente aceptable, e non é aceptable hasta que non teñamos ningún, e todos os teñamos controlados, e desde logo non é aceptable hasta que ninguna vivienda ni ninguna edificación se poña en riesgo, e para iso hai que ter unha prevención, que é o que estamos facendo. Estamos facendo moitísimo traballo en prevención de cortafuegos, de limpieza neses cortafuegos polo monte. Estamos facendo limpiezas en algunhas zonas, como pode ser en algunhas urbanizaciones, que a propiedade está relativamente a veces difícil de controlar que son os seus propietarios, incluso facendo limpieza nosotros directamente, porque hai unhas cantidades de casas moi importantes, e o primeiro de todo é a prevención, pero despois evidentemente o que non podemos facer é deixar que cando hai unha denuncia, e me dá igual que seña por parte do veciño do lado, que seña por parte de outro señor calquera, que seña por parte dun agente da Xunta, nosotros nos quedamos de brazos cruzados. Evidentemente eu creo que estaríamos incluso cometendo unha irregularidade e desde logo non sendo serios. Entón, en todos eses casos, pues nosotros tramitamos esas denuncias. E as tramitamos con unha tasa que aprobamos aquí por unanimidade de todos os partidos políticos que están agora, e incluso do concellal que presenta esta moción. Con unanimidade de todos eses aprobamos esa tasa, co cual en ese momento non debía parecer ben. A nosotros nos parecía ben daquela, non sigue parecendo ben agora. Eu xa sei que hai outros políticos que teñen tanta seriedade co que dicen hoxe e mañá dicen o contrario, pero nosotros non vamos estar nunca nesa línea. Algúns sabemos que están. Un día aproban unha tasa, outro día critican e incluso dicen que é ilegal. O sea, botanlle tanto morro e tanta cara que dicen que é ilegal o que eles aprobaron. Pois non estamos de acordo. Evidentemente non estamos de acordo. Claro que se podía derogar esa tasa, como podríamos derogar calquer outro tipo de tasa, como podríamos baixar os impuestos, pero hai que prestar servicios. Entón, para prestar servicios, costan diñeiro. E o diñeiro, pois temos que recaudalo ou de impuestos ou de tasas. Entendo que despois de estar todos os veciños notificados, avisados e conocendo perfectamente a súa parcela ao milímetro, que incluso neses planos se ve perfectamente que se é unha parcela máis ou menos grande, unha parte está afectada e outra non, pois eu se non fago eso na miña parcela, pois é porque non quero, porque a información xa a teño, pero xa a teño desde hai 10 anos. Eu dixen en un sitio, en unha parroquia, cando fun a explicarlles aos veciños esta situación, porque evidentemente, cando hai un problema grave cos veciños, eu nunca me vou a quedar escondido, e sempre vou ir a falar con eles, por moi difícil que parezca, por moito que targiversen e intenten intrigar algúns outros, nunca me vou a quedar escondido. Pois díxenlles a algúns veciños, miren ustedes, desde que lles mandamos a primeira comunicación, o primeiro plano, onde ustedes vían perfectamente se tiñan ou non tiñan que cortar a súa parcela, se podían ou non podían, non por unha legislación do Concello, sino por unha legislación da Xunta, aprobada no bipartito, tuveron tanto tempo que puideron haber cortado o que tiñan. Serán pinos e eucaliptos. Puideron haber plantado os eucaliptos e polo tempo que pasaron en chegarlles esta denuncia, puideron haber volto a cortar a segunda corta de eucaliptos. Esa é a situación real que se dá en todas partes. No de lugar, non, oye, pues podemos mirar para outro lado, podemos non cumplir a legalidade, e cando nos chega unha denuncia dunha gente non facerlle caso, simplemente, cando arda que arda, como fixo o goberno bipartito, e se arden 100.000 hectáreas, se arden medio outeiro, se queima a madeira. Porque tamén recordo outro tipo de cousas aquí en Outeiro de Rei. Como, por desgracia, xa teño uns cuantos anos e levo moito tempo en política, recordo, para que quede claro, de haber ardido o monte todo desde Galloso hasta Parada. Pois algunos se dá conta desde unha punta do Concello hasta outra punta. Arder absolutamente todo, polo menos 2 veces. E, evidentemente, durante moito tempo, pois non había plantacións. Pero agora, todos eses montes, aunque me refiro a esas parroquias que son as que máis plantan, pois hai outras que tamén teñen bastante plantación, e de hecho hai denuncias en moitas delas. Realmente eu creo que hai algunha plantación en todas, pero estou falando das parroquias onde hai máis intensidade de población, de plantación, pois realmente, desde que se empezou a controlar, desde que fixemos cortafuegos, que claro, e xa nos olvidamos, pero levamos moitísimos anos traballando nesta dirección, na prevención. Levamos kilómetros e kilómetros de cortafuegos feitos e mantidos e limpiados. Pois evidentemente, ahora se nos damos unha volta polos montes do Concello, principalmente esas parroquias, porque son moi de plantación, e polas outras que non son tanto, pero tamén hai algunha que ten bastante plantación, pois realmente están cheias de plantación, ou de eucaliptos, ou de pinos, ou de outro tipo de árboles. E iso o que está producindo é a economía, que é o que algúns buscamos. Eu xa sei que hai outros que buscan pobreza.
e que intenta que cada vez que se quere crear riqueza, paralizala, de todo tipo, desde a plantación de madeira hasta a posta en marcha de industrias, para que señamos pobres. Eu xa sei que esa é a ideología comunista de toda a vida, non a vamos a cambiar, e non nos vai a sorprender nada. Todos pobres e pouco preparados para que estean todos dependientes da administración. Pois non, algúns enfrentamos eso decididamente e democráticamente, e nunca o vamos a permitir. Democráticamente nunca o vamos a permitir. Entón, nesa línea non estamos. Nesa línea non estamos. Despois de haberlles explicado todo o tema jurídico que lles explicou a señora secretaria, eu non estou explicando desde o punto de vista político. Porque sí é verdad que nós podríamos derogar a tasa, claro que podríamos, xa de outros impuestos. Pois traemos aquí a tasa, que é legal e que está aprobada por unanimidade, e podríamos derogar, sin o voto do BNG, evidentemente, porque a responsabilidade a nosotros nos la deu os de Outeiro, os do PP, para que gobernemos. Entón non a aprobamos porque ustedes o dixeran e porque ustedes votaran a favor. Aprobámosla porque considerábamos que debíamos aprobarla. E debemos mantela. E despois, cando vamos un pouco máis adiante, e siguen mentindo, e minten descaradamente, e dicen que a xente lle cobramos os 100 euros a que teña limpio, pois non é verdade. Sencillamente, mentira. E eu vou ler uns cuantos casos, que evidentemente non lle vou dar os datos, porque os datos son confidenciales, pero vou ler con nombres e apellidos que teño aquí. Eu só lle vou dicir María, compreendo o anterior a requerimiento e presencia de algún pino, pero illado, a parcela xestionada, aporta fotos e queda arquivado. Alfredo, José Antonio, Dositeu, María Manuela, José Antonio, Arcadio Lombao, Arcadio, Emilia, Lucas, María, Dombina, Jesús e José. Evidentemente non lle dou os apellidos. Todos estes son casos que pedín que nos pasaran dos últimos tempos para ter algo realmente fehaciante, e que evidentemente non lles vou a pasar a ustedes porque non podemos nin debemos dar os datos das persoas, pero estes son todos casos que se archivaron. E que se archivaron simplemente por algo moi sencillo, porque chega aquí o propietario e dice: no, mire, eu a miña parcela está perfectamente limpia. E dice: pois aporte unha foto. Aporta unha foto, e se hai algunha controversia, vai o vigilante a velo e comprobo. E se non, o archivamos. E cando archivamos un caso, se é por ese motivo, tamén o archivamos cando nos dice que cortou despois. Pero aí ten que pagar a tasa. Pero se archivamos por ese motivo de que tiña a finca perfectamente limpia e gestionada, ou non tiña pinos ou eucaliptos, ou tiña carballos, ou tiña castaños, ou tiña outra cousa, pois evidentemente se exime das 100 euros. Absolutamente a todos en distinción desde o primeiro día. E así se fixo sempre. Entonces, realmente, ahora vou a reler o que me dixo, porque para no Concello, nas cartas nos imponen a sanción, evidentemente, se cobra unha tasa. A sanción pode vir despois se alguén non actúa, que generalmente creo que non hai, non sei se hai alguna, pero non hai casi ninguna, porque a xente é responsable e actúa, e corta, ou limpia, ou desbroza. E ademais estas cousas son, por desgracia, sostenidas no tempo. Alguén pode cortar ou desbrozar a súa finca, e dentro dun ano, ou como moito dous, ten que volverlo a facer, porque evidentemente, co crecimiento que temos aquí de maleza, ou pois evidentemente iso non é unha cuestión xa para toda a vida. Oiga, desbrocei a finca, queda desbrozada para toda a vida? Non, queda desbrozada e para dentro de 2 anos, se non a volveu a desbrozar, volve a ter a mesma problemática. Bueno, que non hai base legal que dixo usted, o repetiu por activa e por pasiva, xa yo dixo a señora secretaria, que é a asesora jurídica, e como eu nin son profesor, nin son abogado, pois prefiero que o faga a señora secretaria, que o seu informe jurídico. Eu estaba convencido de que estábamos no certo e que o estábamos facendo correctamente, pero, bueno, prefiero que, para que lles quede máis claro, para que lles quede máis constancia, para que realmente os nosos veciños, cando escoiten este tipo de actuacións, sepan con seguridade quen lles conta mentira e quen lles conta verdade. Sepan que o bloque os está engañando e que a asesora jurídica do Concello lles está lendo a legalidade estrita. Se lles mandamos unha carta 2 ou 3 anos despois, pois eso non o fixamos por eso, o fixamos porque a capacidade do Concello pois ten a que ten. E non tivemos a capacidade de ir máis deprisa. Pero para os
Para os propietarios, se a mí me pasara eso como propietario en un sitio, pues incluso me sentiría como beneficiado, porque tuve moito máis tempo para gestionar a biomasa na miña parcela, porque eu non é que eu sepa cando me chegue esa carta, é que hai 10 anos ou 12, non máis, porque estamos no 25, esta lei se aprobou no 2007, eu non recordo exactamente cando mandamos os planos, pero foi polo 8 ou 9, máis ou menos. O sea, hai 12, 13, 14 anos que xa sei que teño que cortar e gestionar esa excepto en algún caso moi concreto que podría ser o núcleo de Roura que se modificou, que despois tamén se lle mandou, pero eso é máis reciente, non? Pero todos os demais están desde esas fechas co conocimiento de que as parcelas que teñen que gestionar e onde as teñen que gestionar. Conóceno desde ese momento, moito antes co Concello de Barreiros, que o fixo desde que o mandou a Xunta. E os outros fixémolo desde que o aprobou a Xunta bipartita, non desde que lle mandou a comunicación a Xunta, moito antes. Poñámonos moito por diante. E houve moitos veciños que o fixeron, e evidentemente, cando chegou a situación dunha denuncia, pois en algúns casos xa non chegou, e en outros casos, que ao mellor os agentes forestales seguramente lles teremos que pedir que afinen un pouquinho máis o tiro, porque que iramos ou non que iramos, sempre é un pequena molestia, tanto para o administrado como para a administración, neste caso o Concello, que se faga que nos chegue unha denuncia, despois que realmente esa denuncia seña incierta, pois algún problema xa está causando, porque está causando unha pequena inquietud ao propietario, e ademais seguramente non entenderá, porque ten a súa finca perfectamente limpia, perfectamente gestionada, e está causando un problema ao Concello que ten que tramitar porque non cabe duda que ten que mandar a notificación, que ten que recibir despois a notificación do propietario dicindo que está, e ten que archivala, e todo eso tamén ten traballo e ten coste. Cada vez que hai traballo hai coste. Non se fixo comprobación alguna. É que ten gracia. Cando nos chega dun agente forestal, non sei quen é o que ten que fazer a comprobación. Claro. É que nos chega dunha autoridade, como se ahora nos chega unha denuncia da Guardia Civil dicindo que non sei que. Pois imagínese usted que a su delegado do goberno, que é aquí pon as sancións, diga, no, pois a min ponme aquí unha denuncia ao agente de tráfico, pero que vai ali alguén da súa delegación para ver se fixo ou non fixo eso. Oiga, cando un agente da autoridade pon unha denuncia, poña ben ou poña mal, a administración debe, en principio, querelo. E cando despois lle damos o período de alegacións e ven o propietario e nos dice que non está ben esa denuncia, pois, se xa non lo demostran, xa nos fiamos e xa lle archivamos. Se entráramos en controversia, como pasa algunha vez, casi nunca, pero algunhas veces, pois mandamos ali ao noso personal e comproba quen é o que ten a razón. E en base a eso actuamos e lle mantemos os 100 euros de tasa ou non lle mantemos. E se despois cumple ou non cumple, pois iniciamos un procedimento sancionador ou non iniciamos, que prácticamente, e eu eso yo agradezco moitísimo aos veciños do Outeiro, que non sei se é no 100%, pero se non é no 100%, é casi no 100%, pois cando se lles fai a comunicación e se comproba que eso está correctamente dentro das áreas de afección, pois a verdade é que eu creo que, a min casi diría, non o sei con seguridade, non o podo garantizar, pero se non é no 100% é un porcentaje altísimo, altísimo, de que cumplen e de que non necesitamos iniciar ningún expediente sancionador. Porque ao final, unha boa parte deses veciños que están incumplindo, ao mellor tamén teñen unha vivienda un pouco máis alá ou no outro lado, e tamén eles se dan conta, e ao que eu intento de explicarlles cada vez que teño que falar con algún grupo de veciños deste tema, explicarlles, oiga, usted ao mellor ten unha parcela cerca na casa de outro veciño, pois ao mellor que outro veciño tuvera unha parcela plantada a pinos e eucaliptos con moito riesgo de incendio, non lle gustaría que estuvera cerca da súa casa. Prácticamente non me encontrei con naide que diga, pois non, a mí non me importaría. Non. E máis, vou contar unha anécdota. Nunha ocasión, unha señora me protesta moito porque está vendo un incendio moi pegado á súa casa, porque hai unha zona de monte que chega ao límite da súa parcela, de pinos e de maleza, que, gracias a Dios, en ese momento, xa fai uns anos, se controlou, pero é que, cando estou falando con ela, ela se está un pouco alterando, que eu comprendo esa alteración, porque eu se chegara ao lume acerca da miña casa, seguramente tamén estaría alterado. Con razón ou sin razón, pero seguramente estaría. Entón, eu comprendo a alteración desa señora. Pero eu que me fijo un pouco no entorno, digo,
Pero e logo estes pinos que hai por este lado, porque por un lado había pinos, por outro lado había pinos, e por outro lado creo que non había nada. E estes pinos que hai por este lado, que están igual de cerca que ese, eran colome e viña por outro lado, dice, non, eses son meus. E, pero vamos a ver, señora, se eses son seus, usted teña en conta, primeiro, non actuamos neste caso porque naide nos puxo unha denuncia, naide nos puxo unha comunicación. Pero é que usted ten que ser coherente, é que eu doulle toda a razón de que este propietario deste lado que está a 15 metros ou 20 da súa casa non pode ter aí os pinos e a maleza, pero é que usted tampouco os pode ter por outra parte da súa finca, porque entón, senón, a coherencia se cae. Bueno, é simplemente unha anécdota. Nunca se fixo comprobación alguna, mentira, eso é mentira, absolutamente mentira. Fanse cando é necesario. E, bueno, eu creo que tergiversou intencionadamente, porque Dios nos libre como estarán os alumnos, se usted se equivoca nunha ordenanza que aproba usted, e non se está dando conta de que esa ordenanza que aprobou está mencionando outra. Está mencionando unha e estamos actuando con outra, diferente que usted aprobou. Bueno, pois, yo nos colla confesaos. E nosotros, sencillamente, non pensamos derogar a ordenanza, porque nos parece que é necesaria, e os veciños teñen información, e creemos que temos que seguir nesa línea para proteger as propiedades de todos os veciños deste concello. E voulle decir algo máis. O mellor lle vale de... O mellor temos tanto porcentaje de xente que quere que se corte como que ten que cortar. Non nos olvidamos deso. Pero iso é indiferente. Nosotros temos que fazer as cousas porque son necesarias, porque se deben facer, e porque hai que proteger o que hai que proteger. E ademais hai unha lei que o dice. E ademais esa lei aprobou no bipartito, para que quede claro, con conselleiro do BNG. Entonces, señan ustedes un pouco coherentes. Eu non os quero insultar, pero que a sinvergoncenería política que teñen é inmensa. Aprobaron a ordenanza. Aprobar en base a unha lei do goberno bipartito gobernado polo Bloque e o PSOE, neste caso, co conselleiro do Bloque. E ustedes viran a decir aquí que son ilegales, home, que ustedes viñeran ainda, que era bastante incoherencia, xa sería bastante incoherencia. Pedir que se derogara ainda o poderíamos entender, pero que veñan a decir que é ilegal, mentindo, e metendo a unha serie de propietarios en problemas, porque que quede claro que hai 2 ou 3 ou 4 recursos contra a actuación nosa, pero son desde fai uns días, desde que ustedes empezaron a mentir e a targiversar nas redes sociales. Desde ese momento foi cando se empezaron a fazer. Entón, eso, que pasou? Puso lógico. Oye, un veciño que está escoitando ao concelleiro pensará que ele sabe como están as ordenanzas do concello. Ese concelleiro está dicindo que é mentira, que é ilegal. Pois hasta me parece lógico que fan unha reclamación. Entón, ustedes, además, o que fan é meter esta xente nun lío que despois, ao final, o único que van fazer, porque seguramente foron a gestoría ou un abogado, ou la fixeron ustedes, ao mellor, non sei, para que reclamaron que realmente non teñen ninguna base legal e non teñen ningún dereito. Entonces, sinceramente, bueno, como usted xa presentou a dimisión para hoxe, eu creo que isto debe ser unha cousa súa, porque ni siquiera o firman todos os concelleros que están neste momento na corporación. Pois, bueno, ao mellor que eu felicitaba outro día pola súa acción, ao final non sei se o poderei facer. Non sei se quere decir algo máis. Sí. Eu, aquí falamos do que dices unha cousa, falamos do que nos dá a gana. Primeira cuestión, eu en ningún momento dixen que non houbera que limpar. É máis, hai que limpar porque en todo caso sería moi perigoso non facelo. Nunca me metín para nada, nin na lei da Xunta, que é certo que aprobou o bipartito, polo que vexo, a verdad que non me acordaba, pero igual, pero tampouco se cambiou despois nos anos seguintes, co cal non debe ser tan mala. E hai que cumprila. E non pode haber nin especies que son perigosas para os incendios, nin pode haber fincas en limpar cerca das vivendas, nos núcleos urbanos. Eso está claro, non ten ningún tipo de dúbida. É máis, o Concello tiña que informar automáticamente cando a Xunta comunicou a situación irregular. Creo que dixen ao principio e manteño, aquí é onde faga falta.
Iso que quede lugar, que quede claro, porque non veña aquí dicindo que non estamos en contra de que haxa que limpar ou que haxa que cortar os pinos eucaliptos que hai cerca das casas, que iso é mentira. Non ben demostrado. Non só non estamos en contra, senón que hai que cortalos, porque a seguridade, por favor, déxeme falar. Non é necesario que levo todo. É necesario cortar porque é un perigo para as persoas e para os bens das persoas. Perdone. É o último pleno que vai estar, non lle vale a pena quedar mal. Bueno, non lle gusta que lle digan as cousas, Vale. Quere dicir as súas tonterías, encima non quere que lles corrixan. Escoito tranquilamente. Eu digo afecta claramente e que quede constancia en acta. O BNG sempre é partidario de cortar e limpar as fincas que poden supoñer un peligro para os incendios. O único do que trata esta moción é do cobro dos 100 euros por informar a xente de que ten algunha finca que non cumpre a legislación. É do único que estamos a falar. Primeiro punto. Segundo punto. Vou ler o que pon, esta carta é do 25 de xaneiro, firmada por vostede. Eu non me invento nada. Leo o que pon aquí. Logo usted pide ya á secretaria que faga un informe sobre o que usted queira. Pero eu leo o que pon aquí. E pon, resolvo, primeiro punto, outorgar un prazo de 15 días, etc, etc. Nada que obxetar. Segundo punto, advertir que de non levar a cabo esa limpeza, tal cual. Nada que obxetar. Terceiro punto, e leo textualmente o que pon a carta firmada polo señor alcalde. Liquidar aos interesados unha cota tributaria de 100 euros pola tramitación do expediente de conformidade co artigo da ordenanza fiscal reguladora da taxa por elaboración ou reproducción do documento a instancia de parte a tramitación de determinados expedientes urbanísticos e a gestión de biomasa. En ningún momento se fala da taxa que leva usted media hora falando dela. En ningún momento dice que se cobra uns 100 euros debido a esa taxa. Dices que cobra 100 euros debido a esta. E foi a que nós estudiamos, a que eu lín e a que eu mirei. Se teño que mirar a outra, igual a topo dos tantos artigos por que considere que non se poden cobrar. Pero eu dixen claramente que aquí estás cobrando 100 euros en base a esta taxa. Non pon en ningún lado. Busque como queira outra ordenanza para que justifique este cobro. Está falando que liquida en base a esta ordenanza. Vale, creo que quedou claro que esa ordenanza non se pode usar. Hai outra? Pois mirarémolo. Que máis? É certo que, non me acordo en que ano foi, debe ser no 18, 19, así, o BNG votou a favor de a ordenanza de xestión de biomasa. Home, é que había 6 meses ou así que presentáramos nós unha proposta para que se fixera unha taxa nesa liña, sobre todo en base a cortar os abusos que estaban a facer as empresas madeireiras cando retiraban madeira, que destrozaban todo e andaban como se fora todo a súa casa. E, pasados 6 meses daquela non se aprobou, é como pasa normalmente, pasados 6 meses, o Concello trouxe unha taxa moi mellorable, por suposto, moi mellorable, pero cando menos que intentaba controlar un pouquiño o que fan o traballo das empresas madeireiras cando retiran madeira. E o BNG votou a favor. É certo que se pretende usar esa taxa, como eu vexo, que van pretender usala para outras cousas, por habrá que replantearse ese apoio. Pero, en principio, eu sigo dicindo que é necesaria esa ordenanza que regulara o traballo das empresas madeireiras. Pero é que esta carta en ningún momento se basea, por menos hasta o 25 de xaneiro. Solo se fala da ordenanza de tramitación de determinados expedientes urbanísticos, etc. Os artigos que eu lín aquí. Non hai outra. Po cal, por favor, falemos do que haxa que falar e non se inventen cousas ou argumentacións que non están postas por escrito, porque entonces díganlo, o preparamos. Pero é que non ten sentido, non ten... Bueno, pois dice que hai recursos postos. Non teño ni idea, que non sei como están os recursos, están ben feitos, mal feitos, asegúrolle que non vin absolutamente ningún. Pero cando se resolvan veremos, a ver que xuiz dice que se pode cobrar eso en base a esta taxa que pon aquí neste artigo, este párrafo que acabo de ler. A ver, non sei, home, ou xa hai xuíces para todo, pero bueno, así é todo algún decente hai por aí. O que dice? O seu remate gusta moito, que hai xuíces para todo. Claro, hai algunha serie de partidos políticos neste país que evidentemente, eu creo que se lles deixamos, non lles vamos a deixar, fan o que lles dá a gana. De poñer os xueces que les queiran, aquí ten as sentencias como les queiran. Eu creo que hai xuíces neste país que cumplen que a súa obligación de xueces se aplican as leyes. Eso é o que creo que hai. Eu xa sei que os independentistas como a ustedes, que eso non lles gusta, porque queren cambiar absolutamente todo. Pero bueno, como de momento podemos actuar neste país democráticamente e os que teñen as maiorías son os que gobernan e os demais evidentemente non poden gobernar, aunque neste momento, por desgracia, están condicionando bastante o goberno de España, pero
A responsabilidade é tamén de quen se deixa condicionar. Desde logo, nosotros eso non permitiríamos nunca. Usted dice que non se contradice, pero eu creo que todos cantos nos escoiten e nos esteñan vendo, pois entenderá que se contradicen, porque é que senón eu non entendo nada, senón nin entendo o vocabulario, nin entendo o dicionario, nin entendo a gramática, non entendo nada, porque usted dice que non está en contra e leva unha semana dicindo nas redes sociales que estamos facendo algo ilegal, que non quere que se faga, que non se pode facer. Resulta que reconoce, porque non lle queda máis remedio, porque eso non o dixo en ningún momento, que o aprobou un goberno do BNG despois de haber tido o desastre medioambiental máis grande en incendios de Galicia, despois de haberemos sufrido os gallegos o desastre medioambiental. Non, xa sei que eso non lle gusta, pero esa é a realidade, eses son os datos son indiscutibles. Pode lle gustar a usted ou non lle gustar. Usted sabe que lle gusta mentir, e que lle gusta targiversar, e había un político moi famoso de fai moitos anos que decía difama que algo queda. Ustedes xa sei que van por esa línea, pero generalmente os gallegos son bastante listos e os de Outeiro de Rei tamén o son. Entonces, sabe a situación, non? Entonces, usted dice que hai que limpiar, hai que cumplir. Que a Secretaría fai un informe que eu lle digo, eso é absolutamente mentira. Xa lle digo eu que non lle permito que diga eso. A Secretaría fai un informe que eu lle pido, pero faino con respecto con absoluta cumplimiento da legalidade. Absolutamente. Ustedes, había 6 meses que habían presentado unha iniciativa, que non sei se había 6 meses e canto había, cando fixamos a ordenanza, pero ustedes aprobámosla por unanimidade. Evidentemente unha ordenanza mellorada con respecto á iniciativa que habían presentado ustedes. E ustedes puidaron haber votado que non ou absterse, porque además iba a salir igual, naquele momento, como sale agora neste. Iba a salir exactamente igual. O que pasa que ustedes, según soplo o viento de un lado ou de outro, pois un día queren dicir á xente, pois isto hai que facelo, porque é a súa obligación, ustedes sabes o que o defende tamén con energía, que hai que limpiar, que hai que ter eso controlado, e ao mesmo tempo, o que non limpie, despois de haberlo avisado, porque ao mellor usted xa non se acordaba, ou non sabía, non sei se o sabía ou non, pero que habíamos avisado antes que a Naide, moito antes que a Naide, incluso co Concello de BNG, que ese plano estaba en cada parroquia para poder verlo todo o mundo, e tuveron os pedáneos, estuvo nos centros sociales de todas as parroquias, para que todo o mundo vira, e sigue estando ainda en moitos, e a nosotros se non está sería porque se tropeou ou se rompeu, pero poden acceder a él cando queiran. Entonces, oiga, se despois de todo eso, se despois creemos que hai que facelo, eu pregúntome, que facemos con que non o fai? Que facemos? Mandámoslle un plano á súa casa, que facemos? Pois aplicámoslle unha taxa, que non unha sanción, e despois, se non cumple, aplicámoslle unha sanción. Como pasa con todos os incumplimientos que teñamos os ciudadanos en calquera orden da vida e dentro da normalidade e da legalidade vigente. Por lo tanto, eu recomendolle que, bueno, recomendolle que, como xa non vai seguir estando, pois, ao fin e ao cabo, non sei, se os que veñen van ser iguales, pero polo menos decirle que, home, aunque non se vai da política, ser un pouco coherente, ser un pouco razonable, e non targiversar as cousas, e non mentir, e non engañar aos veciños para meterlos en líos, pois me parece que eso, aunque non se esteña en política, se debería de facer tamén. Pero, bueno, alá cada un ca súa iniciativa, alá cada un ca súa forma de ser, alá cada un ca súa vida, que faga o que queira. Nosotros, desde logo, vamos seguir a línea que sempre mantuvemos, de ser coherentes, de decirlle á xente o que pensamos, de manter o que queremos un día que é correcto, e un pouco máis adiante tamén. E non hoxe dicir, pois hoxe poñemos unha tasa, mañá sacamos, porque ao mellor o tema político nos vai mellor ou peor, agora quero alterar aquí, non sei que, pois non é así. Nosotros somos serios, somos previsibles, o que lles teño dito moitas veces, e por eso os veciños creen en nós. E por eso durante tantos anos, durante máis de 40 anos, o Partido Popular obtuvo maioría absoluta non só nas eleccións municipales, sino en todas as eleccións nas que nos presentamos. Espero que esa situación
se siga mantendo moito tempo, e non porque nosotros señamos mal listos, nin porque señamos abogados, nin profesores, nin nada polo estilo. Simplemente porque somos coherentes, simplemente porque contamos a verdad, simplemente porque somos previsibles e o que decimos un día mantémoslo no futuro. E se non o mantemos, temos que argumentalo moi ben porque non mantelo. Non vamos a decir, no, teñen que limpiar os veciños e ao mesmo tempo sacamos a tasa. Hombre, no, señamos un pouco serios, Pero, bueno, eu xa sei que a seriedade en algún sitio non se pode buscar porque xa o levamos vendo durante moitos anos. Por lo tanto, nosotros evidentemente non vamos a apoiar esta moción, só faltaría, e vamos a pasar a votar. Votos a favor da moción? 2. Votos en contra? 9. Abstencións? 1. Queda rexeitada.